despedímonos, pero quedan logo co máis importante, que son toda esta canteira de músicos que hai no país, que é un verdadeiro orgullo e nos sentimos super agradecidos polo trato e pola profesionalidade que tuveron estes días. E despedímonos para nós, dunhas das mulleres máis fermosas, escritas por Saavedra, e ademais é un arranxo do propio Andrés Álvarez, así que disfruten.
outra, non?